A canceira de Pontevedra volve estar de novo ao límite da súa capacidade. A crise sanitaria levou os palleiros, o colectivo que xestiona estas instalacións, a paralizar as adopcións. Iso sí, o que non se detivo é o número de ingresos animais, que seguen chegando a Campañó. A recollida seguen, por desgracia, pois a xente sigue facendo das súas, e agora mesmo no confinamento pois entraron bastantes cans. De feito, agora mesmo estamos que non podemos recoller ningún máis, salvo que sexa unha urxencia moi grave, e non podemos facernos cargos de máis. A saturación das instalacións hai que sumar agora a supresión dos paseos ao aire libre. Iso tradúcese nun aumento das pelexas dentro do recinto polo estrés que están a sufrir os animais. Hai nada, uns días tivemos unha pelea bastante gorda, uns cans que comparten patio que nunca tiveron problema coa falta de saídas de paseos, de voluntarios que os saquen, e hai bastante estrés e un deles foi atacado con unhas consecuencias bastante graves. Para tentar aliviar un chisco a saturación da canceira, os palleiros está a aplicar a súa propia desescalada coincidindo co arranque da fase 1. O colectivo volve permitir as adopcións na procura de familias responsables que lle dean unha oportunidade tanto os adultos como os cachorros. Iso sí, a protectora mantén un protocolo para a seguridade dos seus traballadores. Todo con cita previa, seremos 2 ou 3 persoas que nos encarguemos das adopcións. Vai ser todo moi escalonado, que a xente non coincida, que teñamos todas as medidas necesarias para a seguridade da persoa que ven a adoptar, tanto da nosa, e esperemos que sintamos xa un pouquiño de alivio. O resto das actividades dos palleiros polo de agora mantéñense en cuarentena. Decidimos paralizar todo tipo de actividades, charlas que damos nos colexios, decidimos paralizar o día de voluntariados, paseos, máis que nada porque, os cans xa sabemos que non transmiten o virus, pero pode vir unha persoa infectada, pode tocar ese can despois está en contacto con nós, con traballadores, e logo decidimos parar todo. Nestes momentos, o número de cans que residen na canceira rolda os 170, deles case 30 son cachorros.